Pillemos aquí para mostrarle a nosa solidariedade e o noso apoio á familia de Daniel, que confiou no noso Instituto para a Educación dos seus fillos, que son unhas víctimas máis da infamia. Queremos darlle o noso alento e o noso agarimo aos seus pais, a súa irmana, boa alumna e mellor compañeira, rapaz activa, responsable e comprometida, que vive nubrado polo dor nun momento que debería ter sido de ledicia e celebración festiva. A transición cara a unha nova etapa da súa vida sea de promesas e ilusións. Por último, queremos facer que os sentimentos negativos que esta morte nos produce, dor, frustración, carrase, impotencia ante injustiza, se transformen nun pensamento positivo, constructivo e lúcido, nunha reflexión sobre a violencia. Queremos hoxe traer unha aula á rúa, que estes valores que intentamos fomentar na nosa vida académica cotidiá se materialicen nun berro unánime contra a barbarie,
A violencia non pode ser nunca unha vía que nos permitamos transitar. Non leva a ninguna meta, ao revés, péchanos camiños. Pon muros ao noso redor, limita a nosa existencia. A violencia non resolve conflictos. É a fonte de todo conflicto. Non nos fai fortes, debilítanos, envilécenos. Non nos libera, fainos escravos. Non nos fai medrar, empequenécenos. Destrui ilusións, aniquila esperanzas, arrasa cos sonos. Sega vidas, acaba coas vidas como a de Daniel, que rematou cando acababa de empezar. Non é este o mundo que nos queremos, non é este a sociedade na que queremos vivir. Por iso estamos hoxe aquí para dicir, como moitos outros antes que nos, non queremos vivir nun mundo onde a morte de Daniel sea posible. Agora... Agora faremos un minuto de silencio en memoria de Daniel. Luego haremos una prenda floral. Thank you.